Benvidos a Todo Mal, o programa que che acompaña a ir traballar. A ir. Xa que traballos ou non, é outra movida. Cabeceira. Todo mal. Que tal, Marcos? Outro programa máis. Outra semana fantástica. Esa semana fantástica. Xa se Eu lle son... notan os días. Sí, verdad. Eu son como el Sí. Corte Inglés. Sempre é a semana fantástica. Si probaras a abrir as contras, ao mellor notabas que xa son as 6 da tarde, xa, mira, xa hai luz natural, esas cousas. Non é algo que me importe ni que me interese. Eu... A luz natural é un estorbo e estamos perdendo. O único que vale a luz natural é para generar electricidade con paneles solares e poder poñer máis bombillas, que é o que quero yo. Luz artificial, cemento, esa é a civilización, donde se ve o poderío do ser humano. Como notas ti que eres superior a un jabalí, en que ti tes linterna no móvil? O jabalí ten linterna no móvil? No, ten que andar de día, porque senón non ve e fastiase. E Serás entonces, ti fillo de Abel Caballero, serás. probablemente. Me gusta o LED e unha palada de cemento. Pois hoxe imos repasar as noticias do mes de xaneiro. Vamos facer un repaso de todo o que pasou. Ajá, Empezou o ano forte, eh? si empezou o ano, A sí. noticia máis importante, Ujú. temos 20.000 seguidores en Instagram. Eso é certo. 20.000. Eso non te estarás chalando. No, 20.000. Non comprei nada. E podía haberos comprado por 5 euros que teño no banco. Fixo Por 5 verdade. euros, cantos seguidores me poden dar? Buah, polo menos depende de que países queres. Se queres dun país fuerte como Un Alemania, variadito. variadito. Faime un mix. Ponme un tailandés, un portugués, un marroquí, ponme aí un mix. Fíxome gracia que dixeches, non comprei nada. Sabendo como eres, seguro que para celebrar xa compraches algo, pero bueno, ese é outro momento. Pois 20.000 seguidores en Instagram. Cuidado, que Todo Mal é un programa de humor de actualidade en galego. Que tendo 20.000 seguidores vou ter que empezar a falar como a Feijóo. Cousas de Galicia, pero en perfecto castelán. Eh, chamarlle galego ao que falamos nós pareceme un pouco atrevido, pero bueno, como ti vexes. Falando de gallego, viches a polémica da chavala esta que pasáronos por aí, que hai unha polémica dunha tiktoker que dixo que falar gallego, que dixo algo así como que era de aldea, que se fala en pueblos de Ourense. Esa chavala a poucos povos foi, porque se vai a onde vivo eu, Ourense é Manhattan. Pois dixo que ia falar gallego, que era un pouco de monte, estas cousas, non sei. Dache algunha opinión isto? No, prefiero Prefieres no, non opinar? prefiero no, porque se opino vou opinar que a motosierra, entonces prefiero estar calado. Eu non teño opinión, simplemente que dá igual ser de Vigo, de Ourense, de Lugo, de Aldea, de Manhattan, falar gallego, falar castellano. A única diferencia está en se eres gilipollas ou non. Aí é onde vexo a diferencia. E por mí isto xa estaría e pasamos ás noticias de verdad, porque fálase tanto de que Todo Mal ten 20.000 seguidores en Instagram que se está parando de falar de temas importantes, como de Shakira. Sigue vivo, Shakira, coño. Esta non a vistes vir, No, non está facendo nada de revuelo. Estabas poñendo cara de que está falando esta chavala? Shakira. Onde me quere levar? Pois o que máis se falou este mes de xaneiro é que Shakira púxolle unha bruxa na terraza á sogra. E ademais puxo a todo volumen a canción esta última que sacou, que o estribillo di de vecina a la suegra, me dejaste de vecina a la suegra. Non lle gusta a sogra. Bueno, bienvenida al mundo, Shakira, que queres? Para ti non hai ninguna noticia No, isto? un señor que conoce miña nai di sempre: "A única sogra boa é a da miña muller". Porque é súa nai, claro. Claro, é que si a cada persoa que non lle cae ben a súa sogra pon unha bruxa no balcón, vanse fartar a vendelas, Eu non sei, eu tamén teño sogra buenísima, nunca me chama, nunca quedamos, non lle poño nin cara, espectacular. Espectacular. Vou dicir unha cousa e que dixeches mal, dixeches que se todo o mundo que tuvera unha sogra que lle cae mal, lle puxera unha bruxa no balcón, venderían un montón. Non lle poñería todo o mundo bruxa.
Porque non todo o mundo ten balcón. Que dixo eu? Mira, unha reflexión. Shakira deixa ao home e fala mal dele. Lévase mal ca soja. Cree nas meigas, nas bruxas. Será Shakira de Mondoñedo? Porque hasta o nombre é medio gallego, non? Aquí lévase poñendo Shakira ás vacas toda a vida. Toda a vida. Eu por mí, si descubrimos que lle gusta o pulpo, damoslle a nacionalidade gallega. Bueno, o pulpo gustalle, que botou de zaros con Piqué. Viche que dixen pulpo, non dixen polvo. Sí, pero Porque se pode malinterpretar. O polvo, como non lle vai gustar o polvo. Todo o mundo lle gusta o polvo, joder. A mí no. Eu prefiero un malo. Cansa menos. Dis, que eu que carallo vou saber aquí. Es que eu que cojones sei. Outra cousa que fixo Shakira, levantou un muro entre a súa casa e a dos seus ex-sogros. Non sabemos se ten licencia, porque foi dun día para outro que apareceu ali o camión do cemento e dixeron un muro entre as casas. Pódese ser máis gallega. Levantar unha construcción ilegal no medio da horta. Que digo eu, ahora Shakira xa lle deba a Hacienda. Como lle deba tamén ao catastro. Vais a arruinar. Non vai poder parar de facer cancións. Prepárate, Piqué. No, vai ter que facer cancións a todos os ex que tuvo, porque non lle van chegar as cartas a nada. E un que unha vez me dei a man na guardería tamén é un cabrón, que non sei nada. Outra cousa que fixo Shakira. É que ti non estás enterado do que pasou con Shakira. Cosa, Shakira vai a demostrar realmente se é gallega, se agora aproveita o muro para champarlle un jaliñeiro ao lado. Si fai ese movimiento, xa gallega 100%. Pa nada, que non come ovos. Pero a xente en Galicia é así, hai que ter un jaliñeiro, non comes ovos. É igual, tes o colesterol a 2000, é igual, tes que ter un porco na horta. Non podes comer, pero dá igual, é así, é así. Pero que conste, os ovos das galiñas non son para consumo. Son para regalar e para dar. E así depois te dan os ovos, venche un biscoito de volta e vas tranquilas destas. É que eu creo que en Galicia todas estas cosas da horta, os ovos, o porco, as patacas, se tira máis do que se consumen, verdad? Sí. Porque prodúcese por riba da capacidade de consumo da xente. E da capacidade de regalar e de ter netos fora da casa para levarlle a estas cousas. Na miña casa... Para que queres 7 hectáreas de patacas? Se só tes un neto na Coruña. Que non Galicia vai patacas a vender, coño. Na miña casa somos 3 e as galiñas poñen 6 ovos ao día. Ti crees que se dan consumido 6 ovos diarios? Son 180 ovos ao mes, que botei a matemática e digo... Te eches toda a mañá botando cuentas. Gracias ao ordenador, se non botaba toda a mañá toda a tarde. Pois mira, outra cousa que fixo Shakira. Saiu ao balcón da casa lucindo unha sudadera, chámanlle la sudadera de la venganza, con la que rentabiliza todavía máis su ruptura. Por qué? Porque tiña unha frase aquí que poñía a famosa frase, las mujeres ya no lloran, las mujeres facturan. Las mujeres ya no lloran, las mujeres facturan. Xa o dixo Marta Ortega. Onde vai? A ver canto tarda o Zara en quitar a camiseta. Bueno, eu creo que xa as venderon todas e xa están facendo máis. Por que? Que eu eso nunca entendí. Por que se agota a roupa de Zara? La chaqueta amarilla que non hai en Zara, que non a toparás. Como se pode agotar? Si tens capacidade infinita para fabricar. Que pasa? Cansa de llamar aos nenos de coser. Mete cartas a máquina. Mira, vou te digo cousa, era das que dicía sempre que a Shakira boa era a morena. Pero carallo que a Shakira de ahora. Bueno, os collós, Carallo, Antología e hai moito tema. Pero en cuestión de actitud, eu refiro a actitud. Shakira puxose sudadera, chándal. Sí. E estaba mal co ex. O sea, sabes por onde vou. Sí, Shakira é chenoa mal. Por que mal? Home, porque é moito máis honroso salir chorando e dices, estou pasando mal, non me toques os huevos, que andar dicindo, tienes un cabrón e a outra é unha porca e non sei que, non. Chenoa, con su orgullo e con su chándal, mira, que estou pasando fatal. É curioso porque son dos momentos da historia de España moi parecidos e moi diferentes, sabes? Recordemos que Bisbal deixouro pola presidenta do seu club de fans. Pablo Echeverría. Ou, merda, Pablo... No, como se chamaba? Pablo Echeverría de Bustamante. Hai puta idea. Elena Tablada. Esa persona para mí non existe.
E moito daño a Laura e para mí non existe. Shakira ten nombre de pila? Ou chámase Shakira? Chámase Shakira Mebarak, Sí, que é de pai iraní, creo, algo deso. esa información na cabeza. Hostia, porque eu para facer comedia hai que estar informado. Por eso non é nada gracioso Roberto Vilar, porque aburro de todo. Pois mira, falabas de que Bisbal deixou bueno, liouse ca do Club de Fans, que presenta o Club Ajá. de Flans. Si o club de flans é de flans con nata, eu anótome. Porque o flan con nata, chavales, eso sempre. O flan con nata e o sexo con preservativo, chavales, non vos lo xoguedes. As ETS cúranse. Ter fillos, no. Mensaje que me mandoume Rueda que dixera isto. Bueno, da Quería igual. dicir que Shakira e Piqué pode ser que se estean jodendo máis agora que durante o matrimonio. Hai esa posibilidade. Total, que quería dicir que Piqué deixouse con Shakira ou Shakira con Piqué dame igual, o orden dos factores non altera o produto, porque Piqué lle foi infiel con Clara Chía. Pero que este mes saiu a noticia de que Piqué lle foi infiel a Clara Chía con outra chavala. Non sería con Shakira. Ostras, xa sería un giro. Eso xa sería. Hostia, ou con Chenoa. Mima, se se foi a Chenoa Piqué. Aí sí que Dios. E sale Bisbal co chándal. Bueno, esto sí que non esperaba. Aí sí que viñeron 20 años el reencuentro. Sí. Joder, é que Piqué tamén ten máis peligro que o botella de Barceló na Isla de las Tentaciones, macho. Pero bueno, eu que sei. Hai que poñer cancelas ao amor. Ao carallo que sei ese. Que dixeron que Piqué e Shakira se deixaron porque Clara Chía comeu mermelada. Imagínate que chegan a foder. Se arma de Dios. Sí, creo que foi así, máis ou menos. Chegan a Así foder. como o contaría Lidia Lozano. Sí. Un pouco raro. É curioso Bueno. que Shakira é famosa por bailar e ao final o que bailou foi Piqué. A Piqué está aí costando tanto defenderse que chamou a Puyol a ver se lle botan a man. Non fai falta que te rías sin entendelo. No, sí que o entendo. E ademais, muchísima cousa para defenderse. Acordaste da que lle liou a Casillas, Puyol tamén. Sí, Non foi Puyol? sí. Que puxo Iker Casillas un tuit de lo confieso, soy gay. E o outro, ya era hora de contar lo nuestro. Home, Puyol, pa isto te metes. Mona. Te metes para ganar. Que mira, quería falar ahora. Acabaches co tema de Shakira? No. Non acabaches co tema de Shakira. No. Eu vou dicir, mira que rápido, que resumo máis bonito fixemos. No. Pero non, ainda vamos a enroscar hora e media. Sí. Pode ser que lle estea sacando máis carto Shakira a deixalo con Piqué que a música. Cuidado aí. Que máis lucroso? Imagínate, porque sacou unha canción. Imagínate que fixera un poli de luz. Hostia, eso xa sería. Hostia, aí xa sería. Fuá. Pero diste de Conchita, non dicindo Shakira. De Conchita, de Conchita. Dice, que miente. Que miente. Sabes, E cantaba creo que por xa dixemos algunha vez no programa, pero eu quero reiterar esta teoría que temos, que é que Conchita é a señora da limpieza que acolleron en Telecinco. Sí. A puxaron ali. E aparte non lle dan guión. Ele di, tío, que sintas. Claro. E si sintes que é mentira, porque aparte de Conchita aparte de ser a limpieza, será unha nai. E a nai Claro. sabes, cando Kiko Hernández fai así, di, esta é mentira, viejo, mentira, non fai mal, non me encenda la máquina, Monchu, que esa... Eu quería dicir que no de Piqué e Shakira, ninguén está pensando nos nenos. Que se lle divorcian dos pais multimillonarios. Que, hostia, estes chavales van a cerrar para eles o parque de bolas do McDonald's. Van ter un triciclo Ferrari. Estes chavales non van saber o que é un autobús. Van a decir, sabes que os nenos van a karate, a fútbol, a pintura. Estes nenos van a ir a clases de contar cartos. Dos nenos?
De quen falas? De Ibai? Ibai, que é o mellor amigo de Piqué. Ojo aí, esa non a esperabas. De repente, Piqué con Ibai. É que sabes que pasa? Que é o único que conozco, porque despois vexo os Champions League, os Leon más estes, e digo, eu non sei quen é ninguén, aquí só conozco a Ibai non sei, porque Bueno, anunciaba chetos. pois pois ahora sabes o que sinte teu pai cando ve Sálvame, que está ali con tu nai dicindo, eu non sei quen carai esta xente, non me preguntes. Isto sí que me parece que non se está falando nada, e me parece o auténtico problema. Sí que isto sí que isto hasta agora todo o que falamos máis ou menos púdose tocar nalgún punto, nalgún programa, en Twitter, onde fora. Pero isto non o tocou ninguén. E é que nadie está pensando realmente en quen máis está sufrindo nesta ruptura, que son as amigas de Clara Chía. Porque están tomando algo e chega Clara e dilles, di que falades? No, de nada. No, non falamos de nada. No, di que imos falar. O sea, se é o único grupo de amigas do mundo que non pode comentar de Shakira e Piqué tranquilas. É como, ai, ven aí, tal, non sei que. Imagínate que estás cas túas amigas tomando tomando unha chiquita e de Dixeches repente un té, no. dixeches un té. Bueno, si queres tomar té, eu tomo moito té, con gotas, pero eu non tomo té. Estás tomando Tequila, é o que tomas ti. ese é o meu té favorito. Ti estás na discoteca, eres amiga de Clara Chía, estás o grupo de amigas, tomando un Cuba Libre na Chantecler, pim, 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 empeza a sonar a sesión de Shakira e Bizarrap e ti, hostia, nun Vamos segundo ao baño, acompáñame ao baño. É que tenme que agarrar ao abrigo e no, tal. no, porque se ides ao baño sabes que é para rajar. Teste que quedar Ah, e nin se te ocurra bailar, ni mover, ni siquiera sabes, ni non siquiera podes, un hombro non loco. podes facer isto que é moi de cando sales de festa cas amigas de dicir "Temazo!". No, claro. De feito, seguro que algunha di te tomas algo comigo? Ei, E bueno, solo dicir que o gran beneficiado da ruptura de Piqué e Shakira é Hacienda, que por fin vai poder cobrar o que se lle debe. Así que ao final repercútenos a todos. Recordade, cada escoita que lle dades á canción de Shakira son cartos pos españoles. e agora veñen as eleccións e moita cera que poñer. Sí. Pois antes falábamos de Puyol e de Casillas e de futbolistas e quero falar un pouco de Casillas, un pouco, un flash, un flis, un Claro, tititi, sí, vale? sí, sí. Un mete-saca, Non me te saca de nada. que xa casi te corres fora do rápido que é. Xa sabes que Casillas ten TikTok, estas trangalladas, bueno, fixo un vídeo cas Twin Melodies, que son as xemelgas estas que van moito ao hormiguero, bueno. Twin Melodies, non chegaba cunha melody que agora hai dúas. E mira, fixo este vídeo. É un pouco túa tía bailando na boda de teu irmán, non? É curioso porque quédalle ben calquera canción a este vídeo. Sí, Queres probar? mételle aí, veña. Mira, por exemplo, a ver. A Van mí a me cantar ti. gusta Ojo, cuidado, hostia. No, claro, bueno, cantar eu. Bueno, cantar eu, no, voulle dar contrato un DJ, para poñerlle música a Casillas. Non te jode, vou cantar eu. Mira, Fai falta este sufrimiento. coita. Que viñamos mal para que pase isto. Oita, mira, a mí me gusta el flow de la cucaracha cuando le echa el flis así y se emborracha. Viches, que lle ben, próbate unha calquera. Que dille genial. Próbate, jode. Ocorreu a ti, me di, vou cantar eu, que teño unha voz de terciopelada. É que vale calquera, mira. Dale, vieja, dale, dúneme la ventana, prendeme el aire. Cájalle toda. Curiosamente todas do combo dominicano. Podes Porque probar con outra. porque non sabes outra. Vos sabedes que Carla Núñez cantaba no coro da iglesia. E unha vez cantou nun enterro e levantouse un morto. Podedes parar dunha puta vez. Eso non queda ninguén. Como ir a unha iglesia. Ardo. Cantabas desde a porta. A ver, próbame aí unha canción. Sempre, Desde o sempre, principio, sempre veña, funciona va, a un, dos, mesma. tres, ya. Xirarei como a roda do buillo, xirarei nas túas ahogas de muller. Ves, perfecta, porque aparte xiran. Pues perfecto, aquí pega calquera canción, podes probar. A ver, pon outra, pon outra. Outra.
Espera. Cuando Ay, tú ay. vas, yo vengo de allí. Cuando yo voy, tú todavía estás allí. Dices que me puedes confundir. ¿Ves? Mira, pon outra vez, que voulle cantar unha canción. A que Veña. está cantando, voulle cantar a canción que está cantando Casillas por Uy, dentro. perdón. Joder, ¿Vas? cantar a canción que está cantando Casillas por dentro. Venga. Me cago en Dios, esta puta mierda, hostia. O que vai ter tempo libre, joder. Se me anotara a pádel e me deixara de porquerías, hostia. E ao final que non vou foder, porque xa estou vendo eu que ao final non vou. Bueno, pues Que se, eso, que aquí o que pasou foi que a Iker Casillas púdolle a expectativa dun trío con gemelas. Di, eu fago o que faga falta, eu fago o que faga falta. Non va, se hai unha posibilidad. vale, falando de música que está mal. Melendi. A noticia di Milindri, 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 Milindri. Que me suena a milindres de comer, como se chama? Os melindres. Son milindres. Os melindres. Milindri 2.0. Melendi anuncia a volta ás orixes polos 20 anos de carreira. O sea, que sacan novo disco. Son todo malas noticias hasta agora. Melendi, Está empezando o ano 2023 como ao carallo. sobre todo para picar. Melendi volve ás orixes. Vai Malas deixar... Melendi volve ás orixes. Vai deixar de ducharse. No, volve a fumar porros. Bueno, pois pues está ben. Porque se volvas a fumar porro solo, vai estar mellor. Porque o problema que me matou a Melendi foi empezar a mezclar. Mentras só eran porros, iba todo perita. Eu cando vin esta noticia puxenme a pensar cal é a canción que tiña Melendi boa? No, é que non fun capaz de Y reflexionar. joder, voy caminando por la vida, sin pausa pero sin É prisa. como Chenoa, só ten unha. Mentira. Aló, Laura ten cal? cuando tú vas, yo vengo de allí, cuando yo voy, Sí? y a otra. Pero bueno, 20 anos de carreira musical de Melendi. Fíxose larga e iso que non lle dedicou ninguna canción á ex. Imagínate. A mí desta noticia o que me sorprende é que Melendi leve 20 anos vivo. Que maltratou máis o corpo que a música. Dixe Melendi, levo 20 anos na música. O mismo que me levou a acabar o instituto. Dixo Melendi, non me acordo como empecé. A pregunta non é como, sino por qué, Melendi, por qué? A min pareceme mal que botaran a Melendi dun avión por ir borracho. A min o que me preocupa é que vai a vir borracho o piloto. A min Melendi que me lo que pero quen está vigilando do piloto? Quen lles fai soplar aos pilotos? Hai unha rotonda na que se poñen a Guardia Civil con avioneta en plan, che, para aí o Boeing 747. Sopla aquí. Va, por eso teñen ventanilla os avións. Anda, mira. Pa iso, Estamos falando de que Melendi estamos rindo gigaga non traballou, estuvo de jurado na voz. A min tamén me chaman la voz. Porque cada vez que me acerco a unha rapaza, danse a volta. Que isto é real. Non sei se sabes que cando Melendi estuvo na voz, sempre que os coach estes, ou como lle chamen, cando alguén canta e é fan e non o collen, pide cantar con un deles. Sabes, pide Sí. cantar con Alejandro Sanz, con Rosario, con Bisbal. A Melendi pídenlle abrazos. Lo que fora, a Melendi dame un abrazo, nada, hasta luego. Ella estaría. Vale, pois mira, seguimos falando de xente sin ansia por traballar. Ajá. Falamos da Casa Real, que non sei se sabes que mandaron a Froilán para a casa do avó en Abu Dhabi. Ai, sempre se van os millores. A noticia é a infanta Elena envía a Froilán a vivir co seu avó a Abu Dhabi. Ti imagínate xuntar a Froilán co rei en mérito. É como xuntar Red Bull e Jägermeister. Mándanos para lá porque aquí armaba moito follón, moito escándalo, sabes, sempre estaba metido en líos. Hostia, e mándano co vello, se non queres que haxa follóns. Quero dicir, é como si nun equipo de fútbol, nun partido de veteranos, pos barra libre. Hostia, se non queres follón, non poñas barra libre, joder. Non? Básicamente.
Pois esta é a mesma metáfora. Ahora digo unha cosa, no equipo de veteranos dá igual que lle poñas barra libre. Son todos de 40, teñen cartos, gastan un alcohol, non te preocupes, borrachos xa están, Mandar a Froilán ao Davi coa avó é como arrimarlle un misto a unha palleira. En 3 semanas están os árabes facendo botellón. Digo, vamos, a mierda. E comendo carne de cocho. Que, claro, Helena é a nai de Froilán, é a Sí. filla do rei. Sí. Como te tes que comportar para que unha filla do emérito pense que te estás portando mal? Ese é como estar de festa con Víctor Fábricas e que che diga Víctor, mima, como vas, chaval? Acórdome que cando eu era rapaz peleábamonos co avó polo mando da tele. Estes vanse pelear pola chave do minibar. E dixeron a infanta Helena, ti crees que é boa idea mandar a Froilán onde o avó? E dixo ela, a min que me importa? É o que queres sacar de diante. Falando de Casa Real, esta semana hai unha noticia que di que a raíña, raíña Leticia, pedíronlle un selfie e dixo ela: "Hacedme lo que queráis". Menos poñerme a traballar, supoño que diría despois. Sí. Ou menos mandarme para Abu Dhabi, non sei. Que era o que lle dicía o emérito a Bárbara Rey. Hacedme lo que queráis. Que literalmente o que di a noticia é: a raíña Leticia apúntase ao fenómeno BeReal, que é esta aplicación que, bueno, que ten que ser fotos no instante, non? E chámase BeReal. BeReal. A verdade que é unha boa aplicación para chamarlle a aplicación da Casa Real, non? Sí. BeReal, BeReal. A berrea. Que BeReal, creo, bueno, creo non, sei, non? BeReal é unha aplicación que ti descárgala e nun momento do día diche que saques unha foto. Esteas facendo o que esteas. Eu descargueina, tuve na 15 días e agora hai 15 fotos miñas masturbándose en internet. O cal me jode moito porque parece que só me masturbo e tamén estaba borracho. O que si sabemos é que nunca se leu unha foto que a cama feita. Iso seguro. Eu son moi fan de Leticia, porque eu vin princesa por sorpresa moitas veces e sei o difícil que é ser dun día para outro da realeza. Sabes, iso é Claro. super complicado. A min ahora mismo dinme, veñen aquí mañá, hostia, que eres fillo do rei, a partir de agora eres un borbón. Eu non dou bebido tantos Cuba Libres. E ademais, a min o de follar con familiares cóstame un montón. Non é que non podes facelo, pero costa. En principio, das. Así de entrada coiche un pouco frío. Entón, agora paramos de falar de famosos para falar das noticias de Galicia. Vale? Primeira noticia. Roubo de madrugada diversos materiales mantecados na panadería Pontesa Díaz. E di os donos da panadería: hasta se levaron caixas de mantecados, almorzaron ben. Mola porque en calquera outra comunidade autónoma diríase como algo malo, en Galicia dixe como algo positivo. Polo menos comeron ben os chavales e eu vou contento de que lle guste comer. Que iso reforza moito, non? Porque que che rouben comida na panadería como en plan, son tan bo que veñen roubar. Claro. Que foron a panadería e roubaron mantecados. Que llos daba eu, joder, que na miña casa están desde Navidad aí os mantecados tirados a voltas pola cociña toda. Que llos tiro... eu tirei os a galiñas que nos quixeron. Os mantecados na túa casa dan máis voltas que Willy Fogg. Joder, que nunha panadería hai palmeras de chocolate, napolitanas, tarta de 3 chocolates, tarta de 4 chocolates, tarta de 5 chocolates, e roubas os putos mantecados. Home, non me jodan. Ese señor atraca un banco e leva o boli. Que, bueno, ten que estar deliciosos, polo menos. É curioso que se roubo. O sea, é un gran roubo na posguerra. Unha caixa de mantecados, hostia, sí, pero no 2022, que hai un Magnum blanco, vesme cun mantecado, hostia, por favor. Pero está xendo un pouco descontrolado, porque mira, ahora en Saba, 2 atracos en menos de 4 días na mesma gasolinera.
Non me extraña, a min cada vez que vou á gasolinera tamén me atracan, A ver, aquí hai que dicilo todo. Eso é moi feo porque é como... É o que lle pasa a algunhas persoas co sexo oral. Sabes? Gústalle que llo fagan, pero non lle gusta sabes? Gústalle facelo, pero non gusta que lle fagan. Ai, a gasolinera como é isto? Gasolinera, que? Se ti me das polo cu, eu tamén te dou polo cu, que aquí chegamos ao luns. Pois, home, foron 2 atracos en menos de 4 días. Espero que non foron as mesmas persoas, polo menos. O que lle tocou o turno disto. Os que roubaron, non serán tan tontos como para ir á mesma gasolinera a roubar. Conta meu pai, Nah. conta meu pai, que nunha gasolinera, e preguntarei os datos porque non o vin diante e non puden, que uns fulanos atracaron a mesma gasolinera 4 veces o mismo día, á mesma hora. O Que martes, dicen? en plan, o martes ás 6 da tarde, pois 4 días seguidos, o martes ás 6 da tarde, o martes ás 6 da tarde, o martes ás 6 da tarde e o martes ás 6 da tarde. Entón, claro, Hostia, como hai que ser de organizado, Porque ti dis, martes ás 6 da tarde, roubar, mércores ás 7 menos cuarto, ir fichar na cárcel, despois ir a zumba. Teñen unha agenda, iso é super claro, organizada. é o... Sí, Ten Ana Pleteiros a agenda, En plan, tú, non ten esa disciplina. no? Algo que eu agradece moito é o atracado. Porque sabes, porque podes facer o teu día a través do atraco. Bueno, e agora ven o atraco das 6 e pois eu sigo tranquilamente, chamo a Guardia Civil, denuncio, non sei que, bueno, bien. Que claro, Claro. e a Guardia Civil, o primeiro día, claro, ao segundo día non vas a estar esperando, porque dis ti, quen me cago en Dios, vai volver ao segundo día á mesma hora tal, volve pasar. E dis ti, hostia, foi moita casualidade. Ahora, o terceiro día lle dixeron, bueno, ao cuarto imos vir, porque é máis vergonza que pase a que non esteamos que esteamos e non pase nada, claro, obligan a ir. Que aínda menos mal que foi a policía e non mandaron a protección civil, Que tamén eso suele pasar. Se mandan a Protección Civil non se atopan, porque dixen, a que hora era isto? Dice que che dixo? Donde están roubando a gasolinera? Na farmacia? Que mira, outro roubo en Vigo. Un home roubou 1.500 € nun restaurante de Vigo e volve para levar marisco, pescado e viño. Supoño que esta volta pajaría, sabes? Non sei, pero Carnetiña. claro, é que ladrón sí, pero non gilipollas, porque volve para pedir marisco e viño. Sabes, tampouco foi a pedir un brócoli cunha merluza, sabes? Pois tamén que o tipo roubou marisco, merluza e viño. Obviamente o viño era viño blanco, que é o que mellor lle acompaña a merluza. Pero claro, colleu cartos do restaurante para despois volver a gastalos no restaurante. É un pouco que fan os bancos, non? Que chaman invertir os bancos. Sí. Que vaime gracia que roubou cartos e volveu a ese restaurante para joder comida. O sea, complicou moito o simpa. Non, era mellor, ibas, pedías, comías e marchabas sin pagar e listo. Isto dicíache que pasou en Vigo, que ladróns un pouco despistados, sí, pero son moi educados, porque saiu unha noticia que di que Vigo é a cidade máis educada de España. Bien, gústame. E que dixo eu, non sei se é que son educados ou que falan dunha forma que non lles entendes e non sabes cando che mandan á merda. Pode ser calquera das dúas. Pode ser calquera deses. Que me parece normal que en Vigo sean educados. Pois Por claro, que? unha cidade bonita, do que dá ao mar, que hai traballo, que se está ben, aí é fácil ser educado. Ser educado en Getafe, a ver se te das conta. Que mira, vouche dicir por que son tan educados en Vigo. Porque teñen unha educación espléndida. Porque ti algunha vez vistes imágenes da Universidade de Vigo? Aí tes a Universidade de Vigo, con caúxas por todos lados. Ti dime se iso non é unha educación bonita, sabes? Se che aprenden a ser educado, por favor. As cabuxas aí, é que non se pode ser máis, non pode ser, é unha chulada. Son máis limpas as cabuxas que os universitarios. Eso xa é seguro. Que
Que as cabuxas teñen o mesmo dereito a ir á universidade. Tamén foi a Ana Obregón. Vale, pois hai xente que se extraña de que en Vigo sexan os máis amables, os máis educados de España, pero hai que dicilo todo, non é por mérito da xente de Vigo, sino por demérito dos españois, porque hai cidades en España como Elche no que pasan noticias como esta, que di: detido por intentar envenenar a un compañeiro de traballo. Non se atreveron a tanto nin os tonechos. Pero os tonechos non se envenenarían, ou? Bueno. Con ginebra sí. Non sei se Que feo envenenar a un compañeiro de traballo. Por certo, ti topas telera, non? Hoxe que comestes? Comeches algo hoxe? Eu por suerte, como te conozco, doulle de probar sempre a comida ao gato. Levo 13 gatos este mes. Eu debo reconocer que eu fixen o de envenenar a un compañeiro de traballo. Como? Ir onde ele e dicirlle: "O jefe non che paga unha puta mierda, e fas horas como un mamón, Eu de ti dicíalle algo, porque eu ese enveneno fago todos os días". Joder, a ver, eu non estou a favor da violencia, pero sí que é verdad que hai compañeros de traballo que che dan ganas un pouco de matalos, Sí, é que ten que ver envenenar con violencia. Envenenar é, oye, chapó, non molestas a ninguén, non lle das unhas hostias a ninguén, o tipo morre, morre. Porque poderíamos falar un pouco deses compañeros de traballo mal. Mira, vouche poñer un exemplo. Esa persoa que non che fala en todo o puto día, de luns a venres, non che fala, non che fala, non che fala, iso sí, de repente invítache á boda. Sabes? Que necesidade. Que necesidade hai? Compañeiro de traballo que está 24/7 contando chistes de Cañita Brava. Ou do tipo este de acabouse. Non, non puedo con eso. Xa está, xa vin o vídeo do señor, xa está, xa non me lo vou digar máis. Que máis? Compañeiros de traballo, mal. O que está todo o día meténdolle fiches ás becarias. Perdón. No, mal, fatal. Fatal, fatal. Despois, hai outro compañeiro de traballo fatal, que é o que se acerca moitísimo a falar contigo, moitísimo. E xusto a persoa que máis se acerca é que cheira moitísimo o alento a café e a tabaco. Que dis ti, por un lado o tabaco bueno, por outro lado o café ben, pero cando se xuntan as dúas, No, é un... cando se xuntan esas dúas cousas con gingivitis, é un puto horror. É que ás 8 da mañán, porque se É é ás 12 absolutamente. da noite, bueno, venga, vale, non pasa nada, pero ás 8 da mañán como... Despois, outro compañeiro de traballo mal, o que lle fai a pelota ao xefe, aínda que non este diante. Che, eso é terrorífico. Pero vamos, que Eso non é está diante, que joder. necesidade, hombre. Que necesidade de ser pelota cando non está diante o xefe? Hai 3 tipos de pelotas, o que dis ti, o pelota a tope, que a pelota incluso cando non está o xefe. O pelota normal, que é a pelota cando está o jefe, pero pois para min está o terceiro, o peor pelota de todos, que é o que é pelota co jefe cando está diante, e en canto marcha, joder, tiñamos que facer algo, porque isto non pode seguir así, porque isto hai que cambialo, porque eu vou empezar a pedir días e non vou vir máis, non sei que, non sei Ese é outro compañeiro de traballo, que é o falso sindicalista. Xa tiñas anotado aí. O puto falso sindicalista, que está aí a rajar e a envenenar, pero despois vai os festivos todos gratis. En todas as empresas hai xente así, e se non recoñeces a este tipo de persoas é que eres ti. E pode ser todas, que é o peor. E pero xa como seas todas, Olvídate. métete a autónomo, fai un favor ao mundo, non molestes a ninguén, joder. Que Porque hai pasa hai moito que tamén este tipo de persoas de repente din: "Pois gústanme traballos colaborativos, de traballar con xente", e dis ti: "Home, non, claro, ponte ti soliño no monte, sabes, cas plantiñas e tal, non estar besar as persoas". a mí gustame moito o compañeiro de traballo que fai a técnica de Jurassic Park. Sabes que en Jurassic Park había os velociraptores e os dinosaurios e dicíanlle ao tipo, ven por movimiento. Entonces, si non te moves, non te ven e non che atacan. Pois hai compañeros de traballo que non fan nada, pero quédanse moi quietos no ordenador.
Entonces esperan a que pase todo, a ver, e acaballe facendo a xente o traballo. E eles utilizan a técnica de Jurassic Park. Eu se me quedo non teño que traballar. E están así no ordenador, e ao final as cousas van salindo adiante e el ali, Pero pasa nas oficinas, pasa moito nos traballos físicos, nas obras, non? En plan, vou estar quieto aquí, vou coller un martillo e vou quedar quieto, a ver que aquí. pasa. Pois sí. Esta xente non recomendamos envenenala, pero, bueno. Pero un par de hostias danlle, que tampouco. Vale, entón, en Galicia somos moi educados, porque o número 1 de educación está Vigo e no segundo Coruña, ojo, Despois de ver ao Deportivo xogar ser educado non é fácil. No. Está en segundo lugar. Hai unha noticia que díaslle: alarma pola ausencia do dono dun bar que só chegaba tarde. Vale. Alarma como? Alarma a nivel de que chegaron os clientes habituais ao bar. Imagínate, ás 8 da mañá chegaron á porta do bar, o bar estaba cerrado e dixeron: me cago en Dios que está cerrado, que lle pasou ao fulano? Chamaron a ambulancia, a Policía Nacional, a bomberos e a Protección Civil. Bueno, non sei se chamaron a Protección Civil, igual aquí estou fantaseando. Protección Civil e da que na chames aparece. Porque outro día vai estar facendo algo. Entonces a mellor vamos ir hasta ali a ver se... Chamaron a Policía Nacional, a ambulancia e os bomberos. Digo, joder, a ambulancia, tampouco... Bueno, pois chamaron a toda esta xente. E pasou, dixeronlle, debe de estar dentro. Que diste, por que vou estar dentro? Bueno, eles meteuse na cabeza que estaba o fulano dentro porque non abrira. Entón, a policía intentou... Bueno, pois non sei. E a Policía Nacional intentou tirar a porta abaixo. Claro, ti imagínate. Bueno... Que pasa? De repente chega o dono do bar, que solo estaba chegando tarde, solo se retrasara, porque a policía, a Guardia Civil, lle estaba facendo un control de tráfico. Que se non tamén, se non estaban facendo un control, tamén estarían ali no despliegue, sabes? Que, joder, non se vía un despliegue así desde que pegaron os fans da Panorama co combo dominicano. Canta ansia hai que ter para comer un café con leite con croissant e un chupito de caña de ervas. Canta ansia hai que ter para facer todo isto. Montaron isto todo porque chegou tarde a traballar. Como chegue tarde o día da boda, invaden Portugal. Hai que vigilar este home. Isto é o que pasa por ser sempre puntual. Se sempre chegas tarde, pois a xente xa... Eu teño unha amiga que sempre me chega tarde. Non vou dicir nombres, Ana Punto. Sempre me chega tarde. Entón, dígolle, quedamos ás 6. Sí, tal. Bueno, pois eu ás 6 estou metendo na ducha. Non, entón, porque xa manejas máis ou menos os tempos. Claro, este fulano chegas sempre está ás 8 en punto aberto o bar, ás 8:15 non ten aberto e a xente entra en cólera. Podo dicir unha cousa que antes dixeches os tipos de compañeros de traballo que están mal. E agora acabo de dicir unha cousa que quero retomar. Hai un compañeiro de traballo que tamén me toca os huevos, que é o que se queixa do que fan os outros e despois fano eles. Como que guiarse de que Ana Punto chegue tarde e despois chegar ti tarde sempre. Eso tamén está bastante feo. Bueno, vale. Esto non había necesidade de decirlo, pero vale. Entón, que empata moi ben con isto, porque esta xente tiña moita gana de ir ao bar. E mira o que foi capaz de facer esta xente por ir ao bar. Movilizaron máis que che dicir. Despois, a toda esta xente, a muller o sábado dille: Dios, que gana teño de ir ao Corte Inglés, e dinlle: imposible, cariño. Estoy atado de pies e manos. Ahora, para ir ao bar, movilizan a toda a seguridade que hai en Galicia. Chega tarde 15 minutos o fulano e aparecen 45. Depois quere botar un fútbol sala e para xuntar 5 veste negro. Pero bueno, isto que é pola ansia por beber. Que a xente ten moita ansia por ir aos bares. E non está mal, está ben. Por qué? Porque hai un médico, un señor que se chama Dr. Longo, que non é que sea algo alto e longo, non, chamase Dr. Longo, que é, titúlanlle, el sabio de la longevidade. O sea, non é ningunha trangallada,
E di o doutor Longo, no conozco a ningún centenario que no haya bebido alcohol. Bien, Bien. a tope. Pero eu tampouco conozco ningún centenario que leve un tatuaje de Pikachu. E non quere dicir que se te tatúas a Pikachu vayas a morrer mañán. A mellor estamos atando cabos por atar. É que claro, tamén haberá centenarios que non beban, que levan unha vida sana, que fagan exercicio, non é que cheguen a vivir 120 anos. Sí, pero vaiselles facer moi largo. Así que nada, xa sabedes, facerlle caso ao doutor Longo. Longo. É Lungo. certo. Eu só Digo, quero dicir unha cousa sobre este tema que é, vamos a ver, solo se está borracho por comparativa. É dicir, non existe o borracho. O que existe son os hijos de puta que non están borrachos. Se estamos nunha discoteca e estamos todos borrachos, todos estamos ben. Porque estamos todos... No momento que hai un gilipollas que non bebe, non jode a todos, porque é como en plan, hostia, están todos borrachos. No, estamos todos ben, como hai que estar. O problema é que ti estás sereno e estás te dando cuenta. Porque ti, cando vas borracho, nunca ves aos outros borrachos. Dices, vamos, de puta madre. O borracho, non, po borracho non hai borrachos. Ese é, tío, brutal. só hai unha cousa que unha persoa sobria entre xente borracha, que é o que está sobrio e está co puto móvil gravando todo. Ai, ese hijo de puta. Que Que eu asco. che dicir, esa persona que? Que facemos? Que eres, María Patiño? Que queres destruir carreiras aquí? Te agarda o puto móvil, hostia. Xa nos incomoda bastante que haxa unha persona pedindo auga con gas e unha rebanadita de limón. Xa incomoda, porque eso incomoda. Incomoda, porque dis ti, que pedimos? Hostia, un Puerto de Indias, hostia, un Barceló, cas de naranja, un agua con gas. Home, Home, José Luis, home. toma na E bueno, cara. non pasa nada. Oye, cada un non vas vivir hasta os 100 anos, eso seguro, pero bueno, xa tens bastante con iso. Agora, que ainda por riba, despois, saque o móvil e o poñes en Instagram, que dis ti, poño un stories de mejores amigos. Non estás poñendo en mejores amigos. Estou borracho, pero non son gilipollas. E aparte, en mejores amigos tes 700 personas. E vouche dicir máis, agora que estou borracho e se me suelta a lengua. Tes mejores amigos, pero amigos non ten ningún. E se hai que dicilo todo. Sí, esa amiga soy yo. Nah. Que me gustaría dicir que o que grava poderíamos dicir que é o top do hijo de puta, pero para min hai un que sobrepasa todos os límites. E con ese sí que non puedo. Caso hipotético. 5 personas, 5 jóvenes, se disponen a salir de fiesta. E entonces hai que facer bueno, hai que facer o que hai que facer. O que hai que facer porque é así. Quen leva o coche? E entonces unha persona di, venga, levo eu o coche. E se destruye a sí mismo porque sabe que esa noite está tirada, porque non pode beber. E sabe que vai estar en la mierda máis absoluta. Colle, sale, están os outros 4 por ali bebendo tal e que cual, e de repente dáse de conta de que hai un que non está bebendo. E diría, pero non vas a beber? No, non me apetece. Me cago en Dios, se non quero beber, leva o coche, ti hijo de puta. O que non podo é levar eu o coche e despois hai outra xente sin beber. Se non vas, leva o coche, mamón. Esas personas, por favor, non sei, Ejército de Tierra, Alfonso Rueda, Guardia Civil, Policía Local de Bembibre, alguén que os chapode, que non me los puedo ver delante. Era eso, non? Un tema Vale. que me molesta un pouco. Me molesta, pero moléstame moi poquito, como podes observar. Vale, pois nada, por min estes consellos, estas son as noticias do mes de xaneiro, as noticias top que queríamos destacar e comentar. Non sei se tes algo máis que engadir. No, eu cierro con isto. Poderías dedicarlle unha palabras a todos os nosos seguidores, non? Voulle dedicar unhas palabras aos nosos seguidores. Barril, nocilla, Nutella, chocolate, guitarra, luz, azul. Son palabras. E eu dedícolles.
hasta tú veches a pouca sinvergüencería de dicir cousas que estabas vendo ahora mismo, Sí, porque ti porque tes un bote de Nutella na habitación, e estás vendo o nono. guitarras, quero che dicir, a ver, pois nada, Tamén teño unha muñeca hinchable, pero eso me lo callei, eso. xa dixo eu, moitas gracias, moitísimas gracias por todo este apoio, por darnos follow, por compartir os nosos vídeos, que ademais foi en cuestión de pouquísimo tempo, que tuvamos aí, bueno, A verdade é que un foi pouco tempo, pero a mí fíxoseme eterno. Non sei por se grava contigo. en cuestión de moi pouco tempo subimos moi rápido de seguidores e temos recibimos moito cariño pola vosa parte, aparte temos uns seguidores super guais, son moi educadiños, moi agradecidos, rinse moito, eu eso, joder, eso agradezo moitísimo. Está ben. Mola moitísimo. Está ben que Ti non, pero eu no, no, no. queros moito. Quero Eu dicir quero que moito. que está moi ben que ti o sepas que eres a que le todo e a que mira todo. Eu, como estou na miña casa, eu Pero bueno, eu que son a que le todo, pois moitas veces os mensaxes que nos chegan énchenme o corazoncito de alegría e de hostia, ganas de facer esta cousa que facemos. que bonito, sabendo que tes o corazón negro como o plomo, que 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 che enche o corazón, está ben. Ao final ainda vas Entón ter nada, sentimientos, contra todo pronóstico. está aberto o buzón de contratación para botar a este fulano de aquí que non lo puedo ver delante e que haxa outra persona que me siga, non sei, que me, por menos que me dé gana de vivir. Touriñán, que fas os no, tes que ter todos os días libres, porque a señorita grava cando lle sale da santa gona. A ver onde atopas un normal que tea pendiente de ti. E bueno, eso, Que daño fai a verdad. seguimos traballando, seguimos facendo mamonadas en YouTube, en ebooks, en Spotify, en que máis? En Instagram e en TikTok, Nos bares. e nos bares. Así que, bueno, por min xa estaría. Deixádenos, antes de dicir por min xa estaría, por min xa estaría, ves? Temos que facer unha sudadera que poña por min xa estaría, como Shakira, as mujeres non llaman, as mujeres facturan, por min xa estaría. Vale. Vale? Eu coso e ti dibújala. Vale. Se alguén a quere, que nos lo deixe nos comentarios. No, que deixe 20 € no buzón da miña casa. E pois mirarei se lle mando a sudadera ou lle fago outra movida. Agora sí, por min xa estaría. Chauxillis. Así lles.